Os heróis de Orzán siguen presentes en la Mariña. Nosotros estamos orgullosos tanto los pais de José Antonio como los pais de Javier y a mi familia. Oitavo Memorial de Fútbol Sala Base lembra os tres policías fallecidos no 2012 nun rescate na praia coruñesa. Tres persoas que ao final deixaron todo por salvar a de un terceiro, non? Eso é unha das cuestións que tamén se poñen de relieve no e fan enriquecen o deporte, o recoñecemento e homenaxe a todos aqueles que traballaron e deixaron algo en favor dos demais. Emoción porque se acordan sempre dos nosos. Emoción porque os nosos eran grandes deportistas e isto iba a lles gustar. E sobre todo porque é un evento moi importante para os nenos. No torneo participarán uns 900 xogadores nas categorías pre-Benxamín ata Xuvenil. Son 70 equipos de toda Galicia, Asturias, Madrid, Castela e León e A Mancha. O máis importante non é o gañador, o máis importante pois, é o compromiso da xente que participa nela. O memorial terá lugar do 26 ao 30 de xuño nos concellos de Foz, Burela, Cervo, Xove e Viveiro. Para a Mariña, pues, este memorial pues, ten unha trascendencia máis aló do que é o acto de recordo. É un acto tamén pues, que fomenta moitísimo pues, a ocupación hoteleira durante todos os días. Dar as gracias á Fundación Indecon é bueno, un recordo moi especial para a familia e nos encantados de que participar neste acto. O burelense Rodrigo Maceda, un dos heróis de Orzán, estivo destinado na comisaría de Viveiro. Parece que a veces se nos queda la Policía Nacional como que solo procedemos a detenciones o resolvemos delitos. No, estamos continuamente haciendo auxilios humanitarios. Y eso nos crea muchísima satisfacción y muchísimo orgullo. Agradecer aos organizadores destes eventos que manteñan vivo os recordos destes compañeiros, fomentando o deporte. A competición é xa un referente deportivo en todo o país.